Benvidas, que ganas tiña de estar facendo isto outra vez. Estamos en febreiro 2026 no Centro Sociocultural do Ensanche en Santiago de Compostela, dentro do curso de Comunicación para o Cambio Social que organiza Agareso. Quero dar as grazas a Pablo por confiar en nós que poidamos estar aquí en medio de toda esta xente listísima que está facendo unhas charlas incribles. E grazas ás que estades inscritas no curso, as que estades aquí, sodes sempre as mellores persoas que van levar o mundo a un lugar mellor. E sabedes que tiñamos pensado esta conversa con Ángela, por motivos de saúde non pode estar aquí. Ángela, temoste presente, mandamoste moito cariño, moitos beixos. Estás aquí na conversa e antes de comezar a afondar na conversa, eu teño unhas cuestións lésbicas rápidas, vale? Un flash, 2 minutos, porque creo que, bueno, actualizarse de cuestións lésbicas é unha cousa que hai que facer cada tanto, ¿no? Entón, unhas lesbianas en Londres organizaron unha festa kink por San Valentín, así como dato que lanzo, vale? E vos diredes, Mai, como sabes isto? Vino en Instagram, pero quería traelo aquí para facer un chamamento a que as lesbianas de Galicia organicen unha festa así, porque eu xa estou facendo un podcast, non podo organizar festas, pero era como unha misión secundaria que eu tiña para esta conversa, vale? Conseguir que alguén organice isto. Outra cuestión lésbica, Andrea Nunes, que foi a convidada primeira deste podcast, conseguiu todos os apoios suficientes no Berkami para publicar, xunto con Leticia Castro, Razóns de Peso, que é o libro que será presentado este abril. A xente na Galiza apoia moi ben as cousas importantes. E a Rus, que foi quen creou a sintonía de este podcast, tamén creou a sintonía para o podcast dos Premios Youtubeiras Mais 2025. E dinme polo pinganillo, sí, que esta lesbiana, esta xente desta equipa, este podcast foi finalista a mellor podcast en Youtubeiras Mais 2025. Moitas grazas, parabéns a todas, a Estudio 7, Enar, Rusiña, Muller Seis Ollos, Paulina Funes. Eu son Mai Insua, vimos con toda esta enerxía de ter sido finalistas duns premios falando de movidas feministas, queer, de psicoloxía, nun formato de conversa longa, pausada, con pibas de convidadas, nun proxecto autoxestionado. Creo que somos o emoji do unicornio do WhatsApp, sinceramente, senón que nos desenchufen todo isto aquí, e estamos moi contentas. Así que, con todas estas vibes, imos falar dos discursos de odio contra a comunidade LGBT e para iso non podemos ter convidado desviado mellor. Vou pasar a presentalo oficialmente. Dende a filoloxía galega portuguesa, tendo sido concelleiro e ostentando outros cargos como presidente de honra da Mesa pola Normalización Lingüística, investigando un mundo, escribindo un montón de libros, dando aulas en secundaria e sendo o primeiro convidado deste podcast, está hoxe aquí, prendidísima, Carlos Callón! Pois agradezo moito. A verdade é que si xa había tempo que queríamos dar combinado e custounos, mas aquí estamos. Teño que dicir que Carlos foi lindísimo porque é verdade que nos custou moito conseguir cadrar. Cando unha está organizando e ten alguén do outro lado con esa enerxía tan bonita poñendo mellor, de verdade que é un gusto. Carlos, como estás representando este papel de representar os homes neste podcast? Pois non, penso que non represento os homes, non? En todo caso, pois represéntome a min e as voces que se sintan tamén neste espello, non? Mais, de calquera xeito, sí que penso que é bo que todas as persoas pois poidan en fin, expresar as súas sensibilidades, os seus odios. Mesmo, estou pensando, por exemplo, agora, co problema que hai, non? Do feito dos adolescentes varóns que onde está habendo un revival de machismo, de odio, de expreso o diferente. Eu penso que é moi importante escoitalos.
penso que é moi importante escoitalos para ver xustamente esa ira que teñen e que están encausando e non dirixindo cara aos máis vulneráveis, de onde ven e como sería posible pois levala cara a outro lugar. Eu tampouco son portavoz dese grupo, mas penso que esa idea de escoitar sempre é positiva. De aí sempre poden sair cousas boas. Sí, como estás a sentirte ti nas aulas? Porque estás en contacto directo, como é que estás a ver que está a darse todo este clima neste momento? Sí, claro, pois vexo con esa preocupación nunhas aulas, nun sistema educativo que en realidade o profesorado estamos esmagados por burocracia e que dificulta que poidamos facer o que é a nosa, ademais, a nosa vocación, non? Que é, efectivamente, non só ensinar, senón, ademais, algo moi lindo que é sentirte útil. Sentir que podes facer algo bo para a vida deses mozos, desas mozas, mesmo en ocasións axudar a algunhas familias, e, no entanto, nos últimos anos levamos tempo no cal estamos esmagadas nunha burocracia. E penso que hai un dato que pode dar para pensar, non? Hai uns anos, cando o profesorado se lle permitiu, pois iso, poder xubilarse uns anos antes, case ninguén collía a xubilación. Case ninguén. Agora, a inmensa maioría, en canto pode, xubilase, porque é un nivel de estrés, de saturación, que é moi complicado. Mas iso, é certo que hai aspectos que son da época, de civilización, que teñen difícil solución, iso é así, mas pior solución teñen se ti non tentas corrixir nada. E claro, aquí temos, por exemplo, no contexto galego, un goberno que non ten ningún interese en solucionar nada disto, non? Mais ben é de pauperar deteriorar o sistema público de ensino e confrontalo e favorecer un sistema público, pois, un sistema de ensino, pois, efectivamente, concertado privado, cunha marca, cunha liña ideolóxica moi clara, non? E, ademais, eu sí que puiden ver nestes anos onde estiven dando aulas en diferentes centros, tanto galegos como no exterior, vin ese deterioro, ese aumento de odio por parte de moitos adolescentes, o cal non quer dicir tampouco que sexa monolítico, nin que todo o mundo sexa así, nin nada polo estilo, nin que sexa con moitas contradicións, e penso que é importante escoitar. Mas un odio, isto penso que é moi interesante, que vai contra os intereses dos propios rapaces que o manifestan, non? Porque, claro, ao final acaban favorecendo políticas mesmo económicas nas cales son os primeiros prexudicados. Isto talvez sexa unha idea que vayamos repetir ao longo da nosa conversa, non? Mais o grande Freud, eu penso que hai que voltar a Freud, escoitar e ler a Freud sen prexuízos, dicía que o ser humano non se move polos seus intereses, senón polas súas paixóns. Porque se nos movésemos polos propios intereses, a situación sería outra. Creo que fixeches como un esbozo de moitos lugares polos que imos pasar na conversa. A min tamén aconteceume que eu estaba dando aulas, intervía así en sesións puntuais para facer educación afectivo-sexual en institutos, hai uns anos, era por 2017, 2018, e sentía moi distinto o contexto nas aulas. Vía un empoderamento das tías, por suposto, e das disidencias sexuais, no sentido de que os seus corpos ocupaban espazo, estaban relaxados, había comunicación entre elas, entre eles, falaban, usaban a súa voz, poñían as súas cuestións identitarias, de sexualidade, das cousas que falábamos, falaban do que lles acontecía cos homes, e os homes, intervían, os chavales que eran máis normativos intervían tamén, pero miraban recurrentemente cara a elas e cara as disidencias sexuais. Había algo como de referencialidade que estaban comezando a tomar para eles mesmos incorporar no seu discurso, facer preguntas, escoitaban máis, logo intervían, facían, ás veces certa batalla un pouco, pero iso estaba moi, no corpo eu sentía moito como había esa enerxía nas aulas. Iso foi como no auxe do 2018, a partir de aí, houve un cambio radical. E nos corpos, elas estaban moitísimo máis encollidas nas aulas, falaban moito menos, eles ocupaban moito máis espazo, usaban moito máis a voz, comezaban a reproducir moitísimos deses discursos, entón houve algo
de poder mirar como algo desexable, referencial, como algo que realmente te aportaba cousas moi directamente de seguir, que se quebrou cando acabamos ese auxe, non? Bueno, creo que moitas das cousas que Si, me parece importantísimo, de parte as datas de que estás a falar, porque efectivamente houve unhas mobilizacións sociais importantísimas, lindísimas. Lembremos que tamén eran mobilizacións para responder a algo, a un sistema que continuaba xordo perante a a realidade social que mudaba, non? Esas sentenzas terribles nas cales xuíces, pois, en fin, continuaban como cavernícolas, como trogloditas, e non como xuíces dun sistema democrático. Iso tamén hai que dicilo, e mobilizacións sociais moi maioritarias, moi masivas, e hai unha resposta ao mesmo tempo por parte do sistema no cal comezan a aparecer eses discursos do odio, con propostas totalitarias, non, que sempre teñen unha atracción como hipnótica a unha parte da sociedade, non? Esta xente que dá respostas simples para problemas complexos. Entón, causa fascinio, nunha parte importante da sociedade, non? sí. Un fascinio que lembremos tamén, hai que lembrarlo a esas persoas, tamén acaba causando frustración. Porque podemos dicir, a culpa de que as túas cousas vayan mal é que haxa unha muller transexual ou un migrante de Colombia que ven aquí, ou non sei, podes colocalo no que sexa. Mas é que a realidade obxectiva é que aí non está a causa. Entón non só estás causando dano, provocando dano nesas persoas, senón que ademais o problema que ti teñas tampouco se vai resolver, non? É algo que crea esa frustración. Claro, houve un problema moi rápido que se resolveu neses rapaces, que é ese lugar tensionado de transición no que eles estaban, que é que fago coa miña masculinidade, hai certas tendencias ou cousas que faría que, agora creo que no, estou como probando isto novo, estou como ese lugar tensionado, ese novo marco que se presenta como desexable, dá unha solución moi rápida a iso, non? E ademais como que lles dá un reforzo de power, non? Como de Sí. iso creo que é algo moi moi importante no que estamos a falar das datas e demais, e de como se construen os discursos de odio, non? Que é un pouco así por onde tamén quería comezar a afiar un pouco máis fino contigo, que se colléramos como iluminar os puntos, non? Para logo poder unir as liñas e ver a imaxe. Como dirías que se construe un discurso de odio? Sí, é complicado, non? Quero dizer, porque podemos falar do odio actual ou do odio desde que existe o ser humano. Nese sentido, claro, penso que é importante pois estarmos advertidas de que hai sombras dentro de cada ser humano, non? Esta idea, non, de que dentro de cada persoa, de cada un e cada unha de nós, aniña un fascista. Aniña o pior, aniña a pulsión de morte, non é? E moitas veces xustamente incapacidade para organizar as propias sombras, para recoñecer as propias sombras, a que leva a proxectalas nos demais. Non? Isto hai un termo de Lacan que destes Lacan ás veces pois era un poeta, non? Que a extimidade, non? Que é como o recoñecer no exterior o que é tan íntimo. Miña avoa dicía de outra forma, non lle chamaba extimidade. Miña avoa dicía, Deus dea a quen lle botar as culpas. Non? Porque efectivamente é moi cómodo en troca de enfrontarme a min mesma, de coñecerme e coñecer as miñas propias sombras, ou os meus propios desexos. Os desexos que non son capaz de recoñecer á luz do día e que, no entanto, veñen nos pensamentos intrusivos ou nos pesadelos, non? E se fósemos capaces de recoñecer eses propios desexos, pois reconciliarse cos propios desexos, cos propios gostos, evita efectivamente non ter que proxectarnos demais todo ese odio. Non? Tamén é un dos motivos polos cales eu penso que é tan importante escoitar. E ligando co de antes, por exemplo, xa non é só o profesorado, ou a orientación, non, que unha orientación que nas centros escolares non pode funcionar como tal. Cando temos un orientador, unha orientadora para canto alumnado, que é o que pode facer máis que ás veces cubrir papéis perante realidades tan diversas. Eu penso que poder escoitar caso a caso esas situacións e poder axudar a orientar as propias dores, os propios sofrementos, pois podería tamén axudarnos como civilización, polo menos a tentar evitar o peor,
que o odio vai existir, mas podemos axudar a metabolizalo, a dixerilo, a non facer con iso o peor, non? Que lindo. E que é moi máxico isto, porque claro, Carlos e máis eu non faláramos como, non desenvolvimos a conversa antes, non? Entón eu cando pensaba un pouco, bueno, que podo aportar nesta conversa dende a mirada da psicoloxía, estaba indo exactamente polos mesmos lugares que estás a ir ti, non? E sempre me parece unha maxia que se dean estas sincronicidades sen ter falado antes, e creo que tamén acontecen porque, bueno, hai como unha verdade que de como están a desenvolverse as cousas que pulsan, non? E que coas diferentes miradas ou linguaxes que teñamos podemos experimentar. Eu creo que sinalas cousas moi importantes en como acaba construíndose discursos de odio que logo ramifican en todas as violencias posibles, non? Unha delas é esta non posibilidade de masticar e de diserir. Nos últimos anos fomos cambiando moi rápido socialmente, ou seja, a velocidade cada vez é máis exponencial nos cambios que temos. Iso históricamente, cada vez que había un cambio moi relevante, pois é o que logo estudamos como etapas, porque efectivamente hai como unha especie de fractura e hai un tempo de asimilación e de tránsito, e agora estamos perdendo todos eses tempos de asimilación e non estamos sabendo moi ben en que mundo vivimos, e temos moitos estímulos, estamos inserindo moitísimos estímulos. Agora, unha persoa como a nós, nunha semana, está exposta a moitos máis estímulos, imaxes, do que non hai tanto, hai unhas décadas, unha persoa como seríamos nós, podía estar exposta en anos. Iso é un salto abrumador e que os nosos cerebros non están preparados para poder procesar, diserir toda esa información. Entón, o que facemos é inserir, é como se comésemos sen poder masticar e sen poder facer a digestión. Cando levamos moito tempo facendo iso, podemos naturalmente deducir que imos enfermar, que estamos enfermando, non? Porque non estamos podendo... É como cando imos en tren, non? Moi rápido, se miramos pola xanela, podemos ver cores, podemos ver certa intuición de formas, pero non vemos unha imaxe nítida, non podemos ver moi ben que estamos a ver, non? Ou se o vísemos como en analóxico, o que facemos cando estamos en internet ou nas redes, se no noso cuarto agora aquí dixéramos, vou abrir este libro, é verdade, isto molaba, pero este cómic está super ben, e abro outro libro, pero este café, bueno, se me cae ese café, nese diario no que anotei que cando tiña 14 anos me beixei con este tío, que puto asco, chámame miña nai, falo coa miña amiga, hai un son aí vou abrir a ventana, escapa o gato, pero este libro que estaba aquí, esta roupa quédame ben, esta roupa xa non me sirve. Se parásemos un momento de facer ese movimento e mirásemos o cuarto, sería unha loucura. E se nos parásemos a ver que diso podemos percibir ben, que nos fai sentir ou que queremos con iso, tampouco saberíamos moito que facer. E estamos facendo iso todo o tempo. Entón, creo que ese é un dos factores moi como moi nucleares do que está a acontecer, que non estamos podendo colocarnos con nada, que con toda esa velocidade, con toda a violencia que temos ao redor e que estamos inserindo sen poder diserir ben, non? O noso corpo mantense moito en ameaza e aí é onde é moito máis fácil que todas esas pulsións se activen, non? E que todo que non sexa un espazo moi pequeno, non? Que manexar se torne moito máis ameazante. Para min aquí, na velocidade, hai algo moi clave e tamén creo que é guai falalo porque é algo no que temos moita capacidade de cambio. Quero dicir, isto que facemos se imos ao gimnasio, se imos nun medio de transporte, se imos dar un paseo, que é ver que a xente a maior parte do tempo ten uns auriculares postos, bueno,
non quero decir que é unha loucura porque parece unha señora con as gafas redondas e un teléfono de cable indo ao súper, pero é un pouco así, sabes? Precisamos ter espazos no día, ao longo do día, algún no que non esteas a introducir información e no que só esteas no que estás a facer. Que pode ser fregar os platos, me dá igual. Pero precisamos un espazo no que esteamos só en presente co que estamos a facer, non? E ver un pouco como estamos. E precisamos ter momentos como esta conversa, non? No que non podes darlle a por dous a conversa, porque senón logo desconectámonos moito dos ritmos humanos, non? Todo o que é importante non acontece a velocidade dun ritmo virtual, dun reel ou de algo que poidas acelerar. Unha conversa importante que queiras ter con alguén que queres non vai ter ese ritmo. Unha enfermidade de alguén que queres non vai ter ese ritmo. Atravesar un duelo, enamorarte, nada ten ese ritmo. Entón estamos como desapegándonos moito do que logo na vida sí que precisamos soster para poder relacionarnos. Sí, para que corremos tanto? Exacto, é un gran resumo de todo o que acabo de decir. No, aí ten un poema Rosalía de Castro, gravamos isto na semana de Rosalía de Castro, que fala de Álvaro de Anido, e xustamente dille isto, faz de todo, andas a correr a toda a parte, para qué? Podes matar todos os cabalos de tanto correr, a onde vas? Non é aí, lembremos a morte. Sí. Porque ao final somos seres prometidos para a morte, que dicía Heidegger, se non me engano, non? Vida hai unha. Entón, lembremos iso, se vida hai unha, fagamos con ela o mellor que poidamos, tanto correr, sei que todas e todos podemos acabar caendo, non? Pois porque hai algo que é da civilización, que nos empurra todo isto, mas pararse, un momento de calma, efectivamente, de pensar onde vas, vida hai unha, fai con esa vida o mellor que poidas, non? Non sei, hoxe teño día tamén de citar a Freud, gosto moito de citar a Freud, non? El dicía que non hai modo para salvarse que sirva para todo o mundo, que cada persoa, de forma individual, ten que encontrar o seu propio xeito. Pareceme tamén que é unha idea, sexa o que sexa a salvación, non? Sexa na idea de vivir a vida mellor, que cada persoa sexa capaz de inventar o seu propio xeito de vivir a vida máis vivible. Pois, efectivamente, se andamos correndo aí en toda a parte sen saber para que, ese é o grande éxito do neoliberalismo. Ese é o grande éxito, acabar interiorizando en nós o amo. Xa non é o amo exterior, é que o amo está dentro de cada unha e cada unha de nós, pois xa tendo que facer todo, sendo perfectos e perfectas en todo, que temos máis, non sei que no traballo, no amor os mellores, nas viaxes, non sei que, e ollo, que entendo que pois podamos facer cada un, mas aí tamén xa que cito moito a Freud, tamén teño que citar moito a Lacan. Que tes permiso para citar, Carlos. Sí, é que me parece que son ideas moi simples e moi obviamente parten dunha grande complexidade no seu na súa elaboración. Creo que fagas un mix entre citar a Freud, a Lacan, a Rosalía e a túa avoa, fai o episodio inteiro. Pois Lacan dicía, isto debería colocarse aí cando ergamos pola mañá, abrir os ollos, ver esa frase de só nos podemos sentir culpáveis de recuar perante o noso desexo. O que sexa o noso desexo, te antes falabas tamén, non seguir os propios desexos, iso adoece, iso enferma. O problema é ás veces saber cal é o propio desexo, porque ás veces o queremos, pensamos, non, que son cousas que en realidade escoitamos, pensamos, mas o que de verdade queres. Xa unha vida guiada en avanzar no que de verdade queres é unha vida que vale a pena de ser vivida. E se avanzas niso, vas te preocupar menos se ves unha parella de mulleres e ti és un macholo. Morreándose, efectivamente. Porque efectivamente a vida son 2 días, un deles chove. Entón, a clave é, que faz no outro día? No outro día vas pasalo nas redes sociais insultando xente ou vas facer algo mellor? Que estaba pensando, é imposible que este home
claro que é posible, pero pensaba, parece imposible que este home viva a homofobia, porque con eses argumentos, cando estás morreando por aí e pasa alguén e lle dis, a ver, a vida son 2 días, non estás sabendo seguir o teu desexo? Sí, e me Claro, conste que eu, un pouco como teñen dito varias creadoras non das redes sociais, aínda que en ocasións teño vivido a homofobia, en algunha ocasión con máis intensidade, noutras con menos, só me agrediron físicamente a Policía Local de Santiago hai uns anos, nunca vaya, ninguén máis por un saúdo, homofobia. a Policía Local de Por lo menos a esos Santiago policías, non? de hai Mas uns anos. denuncieinos e gañei Oh, wow, gañei, sí, que sí, ben, sí, sí. alégrome moito. Mas, quero dicir, non é o habitual, eu en realidade sufro máis represión por motivo de lingua, non as dificultades continuas para poder vivir en galego, e en xeral polo meu compromiso tamén como nacionalista galego e de esquerdas, Claro. sufro máis, quero dicir, padezo máis, non sei se sofrer, mas é como outra vez, non? Neste país de listas negras, non? Onde temos tamén tan naturalizado que na radio galega, na televisión galega hai listas negras, non, que Manuel Rivas non pode sair. Xa non digo, a min ás veces esquécense, pois xa me ten pasado, por exemplo, este ano pasado, un libro sobre as letras galegas. Xa sabía que este libro que ia, despois imos falar, non? Sí. Por eso para cumbral agora, sacando, mas o de vidas e historias LGBT da Idade Media xa imaginaba que ia dar algún problema. Non imaginaba que tantos, mas un que publiquei sobre literatura tradicional, e resulta que sabes canto lle dedicaron na televisión galega? Canto? 0 segundos. 0 segundos. Vai na terceira edición. 0 segundos. Televisión nun ano. De algunha administración gobernada polo PP, mas que é administración pública. Aquí non hai que andar mirando os carnés da xente. Chamábanme por erro, e despois acababan chamando para dicir, mira, que ao final buscamos outro perfil. A Escola Galega de Administración Pública, por exemplo. Uns días antes do acto, outro perfil. Eu xa dixen, mira, o que tedes que facer é imprimir a lista dos sospeitosos habituais, non? E polo menos non andar molestando. E así, e isto podo falalo en primeira persoa, mas moitas persoas. Como pode ser que Teresa Moure non saia, Pilar García Negro, Manuel Rivas, Suso de Toro? Como pode ser? Así, unha e outra e outra. Entón, digamos que, existindo outro, no meu contexto teño máis problemas como galego falante que polo... Ao final, Dirías... claro, é a suma de todo. É un pouco como dicía tamén Pasolini. Pasolini dicía, ás veces din que me critican por ser homosexual. Téñano claro, non é por iso. No mundo do cinema está cheo. No mundo do cinema está cheo. A min utilizan o argumento da homosexualidade para criticarme porque lles incomoda o resto das cousas que digo. Claro. Eu un pouco... con menos talento que Pasolini, mas facendo o que eu podo, síntome un pouco, síntome representado, non un pouco, síntome totalmente representado nesa frase. Dirías, Carlos, que tes demasiada pluma galega? Non sei, mas... Eu diría que sí. Eu que é verdade que non vou deixar de ser quen son porque lle incomode a uns trogloditas, eu diría non? que sí, que te estou piropeando, sí, estou tirándote unhas fichas aquí. Mas non, bueno, mas é verdade que ás veces pois é un pouco esta idea de domestícate, home, xa verás que vida tan regalada, que dicía irónicamente Castelao, non? Mas penso que é importante pois mantermos en partes pasos como este son fundamentais para mantermos tamén non só un presente máis respirável, senón tamén unha posibilidade dun futuro diferente, que é fundamental, que é chave. Sí, isto que decías da prosección, non? E que decía a túa avoa, creo que xunto a velocidade e con interiorizar o amo, non? Conformase moito esta dinámica, falaba aquí no curso, Pastora Filigrana facía un debuxo moi estructural, creo que o facía increíble, moitos parabéns a Gareso por esta programación, e Pastora, esa charla, bueno, tiña que estar en todas as escolas. Ela debuxaba moito esta estructura, gústame que dentro desa estructura nos esteamos como mirando esta parte na que tamén temos máis asencia, non? Porque creo que xunto con que o mundo é máis caótico, todo vai moi rápido, non sabemos moi ben cara onde estamos correndo, nin por qué, nin como nos están sentando as cousas. Hai moitas cousas que non estamos podendo procesar porque ver en Instagram unha foto da boda da túa prima, poñerlle un comentario, ver que está facendo a tía que te mola, tirarlle unha ficha e ver un vídeo de Gaza e logo ir traballar, é unha cousa que non se pode ubicar no corpo, senón
paramos, non? E aínda así é difícil ubicar iso. Entón, creo que tamén estamos nun momento no que está a venderse moito no medio de todo ese entorno caótico esa promesa da felicidade de que sí, todo isto está a pasar, pero ti, se queres, xa tes todo dispoñible, ¿no? Tes un curso gratuito para crecer en redes, se queres facer iso, para facer un emprendimento, tes a unha tía petadísima dicíndote como facer 3 exercicios de 10 minutos mentre se quenta a comida. Se non estás ben, é un pouco porque non queres, non? Ese tipo de mandatos do que non estou a facer, do que non me está a ir ben, de esa comparación de como se supón que podo estar ben e cuidar das cousas que me importan, é un diálogo que temos todo o tempo dentro de nós. E iso crea unha relación de dominación e de sometemento. Hai unha voz que é a dominante dentro de nós, que é esa que lle concedemos a verdade sobre a promesa da felicidade, e hai outra que nos estorba para conseguir iso. E creamos unha relación de violencia que estamos reproducindo todo o tempo. Cando vemos fora unha representación de esa voz que dentro de nós é a sometida, imos exercer a mesma violencia. E dentro de como se nos presenta no contexto social as disidencias, esa é unha representación dunha parte que a maior parte da xente somete e violenta dentro de sí. Isto creo que se ve moito coas pibas gordas, non? Lembro que en Localló faláramos con Magda Piñeiro, ela dicía, bueno, claro, é que a mí me chegan mensaxes pois dunha tía flaca, canónicamente flaca, e a mensaxe é, gorda, te vas a morir, es por tu salud. Esa é a mensaxe. Entón, claro, ela lle contesta, ti tamén vas morrer, non? Pero seguimos a que lle está pasando a esa tía flaca para escribir esa mensaxe. Claro, seguramente esa tía está indo como unha cabrona ao gimnasio e un día vai menstruando con ganas de chorar e fai non sei cantos burpees e está deixando de comer o que quere e cando se ve no espello se está metendo unha caña da puta hostia e cando está follando non se atreve a moverse como lle gusta porque se le va a ver non sei que, está con medo a que vai pasarse e creando un sistema de control e un machaque consigo mesma co que deposita a confianza e a seguridade que a vai levar a mellor lugar. En todo, nas cousas que lle importan, en relacionarse, nos seus afectos, en sentirse contenta, Entón, claro, cando esas cousas, dimensións importantes de ti están conectadas con iso, con esa relación de ter que controlar, ¿no? Que non se salga de madre, cando ves a Magda coa súa corporalidade dicindo, pois vou á praia con este top, vivan las gordas, tú dices, y una puta mierda. Sí. Porque senón, o que estou a facer eu, a onde me leva? O mal que estou a pasar eu, como cobro, non? Esta chave da felicidade, como é que a podo ter eu se ti estás a facer iso? Para min vai bastante por aquí, non sei se para vos que estáis escoitando fai sentido. Ademais, nun tempo no cal aumentan as adiccións a todo tipo de, non? Ou de sustancias, ou porno, non? Que é un problema tamén que digo como adicción, algo generalizado. Non se me entenda como un comentario puritano, mas como, non? E tamén existe a adicción á vida saudável. Todo acaba, quer dizer que tamén existe ese problema, non? Porque claro, é unha diferenza entre facer algo un pouco, non? Que sexa o prazer de facelo un pouco, a exageralo ao máximo e despois acabar proxectando, efectivamente, como ben dís, nas outras persoas dunha forma, con esa agresividade, con esa violencia, pois tipo de mensaxes. Que nos encontramos con outro problema, claro, cando hai uns anos, polo menos había un mínimo de perfil, de barreiras, non? Para estes mensaxes de odio. E que, de novo, tamén teño que subliñar, por exemplo, nas redes sociais, últimamente, os que máis recibo, por exemplo, unha publicación que fixen no Antroido,
un día vestido entre aspas de Bad Bunny, que en vez a publicación verá que moi entre aspas, puxen un chapeu e, e simplemente collín a bandeira. Claro, Carlos, é que vas por aí provocando e E riscando, collí tamén xo digo. a bandeira galega e... Porque non era suficiente con iso. claro, a bandeira galega coa estrela, no? Que azul, branca e colorada, no medio ten unha estrela, no? A iso é que canción puertorriqueña, azul, blanca e colorada, e en medio tiene unha estrella, que bonita bandera, es la bandera puertorriqueña, pois azul, branca e colorada, e no medio ten unha estrela, que bonita bandeira, é a bandeira galega, non a estreleira. Demasiada pluma galega, volto a repetir. E hoxe bloqueei 2 persoas, só hoxe. 2 persoas por insultarme, eu digo, non bloqueo, eu non teño por que andar aguantando nada disto, e oculto as mensaxes, non de máis de... mas, efectivamente, non teria que andar facendo isto, porque se te incomoda, o último que chavas pola cabeza é insultar a un descoñecido polo que sexa, a ver, debería haber xa unha barreira, mas claro, barreira nestes momentos non existe, nin para as ameazas de morte. Nin para as ameazas de morte nas redes sociais. Estamos chegando a uns niveis gravísimos, onde o pior de cada ser humano, as vísceras, pois que se expoñen desa forma, causando efectivamente tamén, pois, insultando, ofendendo, tentando incomodar a vida de outras persoas, que en realidade é un boomerang. En realidade é un boomerang máis. Non sabía que, bueno, que recibías de forma máis cotiá esas mensaxes. Porque seguro que puidestes escoitar ou as que tamén estivestes nalgúna presentación de Carlos. Bueno, neste libro do que falabas antes, en torno á súa publicación, viviches unha campaña de acoso, ademais fuches facendo a pública mentres estaba a acontecer. É importante sinalar que esa campaña estaba a acontecer antes da publicación do libro, é dicir, antes de que calquera persoa puidera efectivamente ler o libro. Creo que no que estamos a tratar dos discursos de odio é moi importante usar a propia voz, porque hai algo central dos discursos de odio que ten que ver con que son outras persoas quen construen os relatos predominantes sobre nós, non? Co que logo iso conleva. Creo que usar a nosa propia voz para relatarnos é unha das ferramentas moi poderosas que temos para procesar o que nos acontece, tomar un lugar respecto diso, e tamén para que o noso relato estea, non? E teña un lugar e unha forza. Entón, gustaríame moito que agora que pasou un tempo e tes tamén esa perspectiva, simplemente puideras contarnos que aconteceu nese momento. Sí, que xa uns anos antes, cando publicara outro libro que a configuración da homosexualidade na Idade Media, Amigos e Sodomitas, que gañara un premio, o premio Vicente Risco, despois gañara algún outro premio, mas en fin, fora o que facilitara a publicación. Isto foi no ano 2011. Anunciouse entón que gañara o premio e xa recibiu unha reseña no Faro de Vigo, antes de ser publicado. Entón eu respondín, de feito, nunha carta ao director agradecendo a reseña, mas que era bo poder debater a partir de que o libro se publicase. Agora neste repetiuse, só que cunha moita maior agresividade, non cunha reseña, efectivamente, senón cunha cantidade importante de insultos nas redes sociais, especialmente no Xe, pasado... en fin, todo o mundo seguimos denominando Twitter, non é unha cantidade inmensa de insultos, descalificacións que foron aumentando durante uns días e acabaron... A sensación é, pois, efectivamente, un grupo pequeno de persoas comezaron a insultar e, despois, de repente, comezou a chegarse xente que non sabía ben de que ia o asunto, que en conta un conto acrescenta un ponto, e dixeron, por oportunidade de cuspir, imos cuspir, non? Sí que é verdade, a min sí que me desacougou nun momento, pois xa, claro, os insultos máis estúpidos, cejijunto, de todo isto, non, mas xa cando esa actitude de abusona, de por un lado descualificar mesmo un traballo que non coñeces, mesmo académicamente, ou o meu propio, en fin, a miña propia trayectoria de traballo, e ao mesmo tempo se alguén
que tamén quero agradecer, porque aí está o discurso do odio, mas tamén o discurso do apoio e do amor, hai que dicilo. Se alguén dicía, como podes criticar dicindo que non é historiador e é profesor de historia? Non sei, ou cousas dese estilo. Entón, era como, agora hai que exhibir currículo, sabes? Era a actitude do abusón, non? Mais tamén hai que dicir que nos temos que rir na cara desa xente. Hai que rirse. O boomerang que lanzaron do odio deulles nos dentes. De feito, unha das persoas máis tóxicas nas redes, polo menos unha que non estaba totalmente anónima, dicía, tiñanos que agradecer a campaña que lle fixemos. Pois agradezo a campaña que fixeron. Efectivamente, un libro que fala sobre a Idade Media, sobre afectos e sexualidade na Idade Media, escrito en galego, normalmente non se esgotaría a primeira edición en menos de un mes e non tería 3 edicións nun ano. Pois entón, fixeron efectivamente a síndrome Bárbara Streisand. Cando dicían non chimos deixar presentar o libro en ningún sitio, o resultado, eu ainda estaba recuperándome dunha gripe e dixen, como que non van deixar presentar o libro en ningún sitio? E a ser máis tarde, vai ser antes, encheuse, non cabía a xente. Ese vídeo é increíble, é un vídeo que está no teu Instagram. Si, eu emocioneime tamén moito, non? Porque como, de feito, había as persoas que dixían, vanse atrever a vir, non se atreveron a vir. De feito, a partir dese día, começaron a baixar moito os insultos. E para mí é moi importante. Pasou pouco máis dun ano desde a saída do libro. Eu non son infalível. Ningún ser humano é infalível. Aínda que dediqueille moitos anos a isto, e fixe unha tese de doutoramento, en fin, sigo defendendo as mesmas conclusións que defendí hai un ano, sigo as defendendo en cada un dos capítulos. Se alguén pódeme convencer de que estou errado, non pasa nada, o coñecemento avanza co debate, co contraste, pódeme dicir, non viches esta fonte, esta está la interpretando mal, estou disposto a escoitar. Onde está a primeira reseña crítica? Porque dicirme cejijunto non é unha reseña crítica, payaso. Carlos Callón, que che gusten as pirolas no cu, non che autoriza para escribir un ensaio. Moi ben. Moi ben, pois un gran argumento, parabéns, non? Cos ensaios que escribiron tantos tíos só porque lles gusta a súa pirola, mira, non é un argumento, sinceramente. Si, queren mariconizar la historia e así nos va, en 4 días todos maricones. Alguén respondeu, pasaron os 4 días e eu sen mozo. Eu penso que ese humor ao final é o... É verdade que aquí, no contexto en que estamos, neste lado do mundo, aínda nos permite que a violencia non fose máis. Tamén temos que estar advertidos e advertidas, non? De que pode acontecer un momento no que pode ser pior, está acontecendo noutros lugares do Estado español tamén, non? De directamente retirar libros das bibliotecas, en fin, aínda pode ir a máis. Oxalá non fose así, mas temos ollos na cara, lemos os xornais, escoitamos a radio, non? Mas quero subliñar tanto ese odio que existiu, que non tivo barreiras por parte das redes sociais, como pode ser que unha mensaxe pedindo que me matasen, Carlos Callón o Paredón, non aínda este a día de hoxe no Twitter. Como pode ser? Por escribir un libro. Pero xa non é só que, de novo, que unha persoa lle pase iso pola cabeza, que haxa persoas que retuiten, como se pode consentir que iso continúe? Mas tamén quero subliñar a importante mobilización de apoio, de amor e de que non pode triunfar a mensaxe do odio. Justamente, algunhas persoas tiñan medo para a presentación. O importante é iso, plantar cara, non? Porque non dá a sensación de que somos unha... Non. A inmensa maioría da xente, ademais, está disposta a escoitar a nosa mensaxe. A nosa mensaxe a favor da convivencia. Entón, é importante que continuemos a lanzala. É verdade que son unha minoría con forza, con megafonía, con diñeiro, que poden acabar convencendo, como é o caso, a moita xente a que vai en contra dos seus propios intereses. Mas temos que continuar a sachar para que escoiten as persoas a nosa mensaxe a favor da convivencia e da diversidade. Totalmente. E creo que isto que dis, alegrome inmenso de todo ese apoio, alegrome inmenso do que foi acontecendo co libro, de rir polo medio, porque creo que incluso cando temos que usar tamén unha autodefensa máis extrema porque o que acontece o require,
convive e creo que iso é un dos poderes das identidades disidentes, esta creatividade de existir e poder usar tamén a risa, poder usar o prazer e a beleza e a diversión, porque sempre ao longo da historia temos usado iso xunto con defendernos de todas as formas posibles, non? Máis directas, máis físicas, máis legais, o que for. Para min, esa é unha das cousas que todo mundo debería tomar das disidencias e das disidencias sexuais e creo que é un recurso moi forte que temos, non? Miña avoa, por italiano, díxame, és todo dentes. E dixíamo, sobre todo porque pasaba o día a sorrir, mas tamén para morder, non? Os dentes serven para moitas cousas. Pois sí, penso que é importante, non? Que non nos amarguen. Ollo, é lóxico que unha cousa así, que a calquera persoa lle afecte en algo, non? Que cree certa inquietude, certo desasosego, iso é normal, mas que non nos amarguen a vida e que seamos tamén capaces de colocar as cousas no seu xusto termo, con esa idea de novo de que vida hai unha. Non se trata de ser ja, todo vai ben, mas efectivamente esa idea do sorriso para batallar, para vivir mellor, para combater. Precisamos a ambas cousas, non? Debuxa apuntas a que hai unha das cousas polas que iso aconteceu, tomando este marco grande dos discursos de odio e das violencias, agora en pequeno, non? Na túa experiencia propia, apuntas que unha das cousas polas que aconteceu é, bueno, porque poden, ou seja, de repente, quen precisa un lugar onde ir volcar as súas paixóns, como decías antes, e como falábamos de non saber ben onde colocar isto, non? Nin que é, ou estar tamén sentíndome eu nunha parte tan violentado e tan machacado que preciso como actuar algo afora, non? E machacar a outro. Nas redes sociais, no virtual, agora iso pode acontecer, ou seja, non hai unhas consecuencias reais que frenen iso, non? E creo que ese é un dos lugares que precisan cambiar, porque efectivamente onde se poida e mentre se poida vai acontecer. Pero que crees que, ou seja, non sei se encontras un perfil en común entre as persoas que te escribían esas mensaxes ou que tiñan esa actitude máis violenta contigo? Eran, digamos que nun comezo eran denominadas terfas, non? De persoas que efectivamente negan a existencia da transexualidade, que tamén é algo para alén da parte vivencial que é sorprendente, mesmo en algúns casos eran persoas tamén, conservadoras, ultraconservadoras, mas outras non, outras eran, digamos que nese aspecto son elles resulta algo intolerável por completo, e noutros aspectos, digamos que mesmo son aliadas noutras loitas, que iso tamén foi algo que me chamou a atención, e como moviliza tanto nalgunhas desas persoas, até o punto de que, por exemplo, eu publiquei un adianto dun dos capítulos deste libro no xornal Nos Diario. E eu dixen, que tema queredes? Fuxen unha votación no Instagram. Que tema queredes sobre os santos trans, o caso de Esteban de Castro, Esteban Fernández de Castro, que é o adiantado maior do Reino de Galiza, atacado por sodomita por Afonso o Sabio, non sei, fun pondo así varios casos. E algunhas destas persoas dixeron, votade polo dos santos trans para podermos ir a por el. É como... entón, ou seja, ti queres que se fale para poder exprimir o teu odio, para despois poder insultar máis. É unha cousa que tamén penso que para as persoas que fan iso deberían miralo. Deberían miralo, de que é o que moviliza nesas persoas até ese punto ese odio. E despois digamos que foi o núcleo, e depois foronse xuntando, efectivamente, de diversidade de odios, simplesmente ás veces imos xuntar o noso cuspe, non? Porque eran moi diversos. Un señor que se presentaba como psicólogo eminente, el lanzaba uns insultos, tiña millares de seguidores no Estado español, uns insultos terribles, e respondínlle, vostede leu o libro. É que non, é que, eu digo,
se esa é a fiabilidade. Tes unhas grandes respostas, Sí, sí. Carlos. Ia preguntarte, en torno a todo isto, que sentiches que efectivamente foi un apoio, unha axuda, unha protección? Porque que ademais ti és unha persoa, pois iso, con unha autoridade avalada pola túa trayectoria, cun rigor académico, profesional no que faz, incluso con cargos que teñen un poder, non? Como nomeábamos na presentación, és unha persoa pública, és unha persoa querida, con moitos apoios, é dicir, tes un perfil que dende fora, cando menos, apunta a unha solidez, non? Ou certas proteccións ou certa dificultade para que ese ataque se dirixa contra ti. Creo que o feito de que fose así e logo fose baixando e durase como ese tempo e tal, tamén está un pouco vinculado a todos estes elementos, non? Pero interésame moito no que estamos a falar para poder falar das violencias e poñernos fronte a esa realidade e ver como funcionan, pero tamén dos recursos e posibilidades que temos que no teu caso viches que efectivamente foi apoio, foi protección fronte a todo isto. Houbo dous apoios institucionais fundamentais que foron o da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, que agradezo a toda a entidade, presidida por Cesario Sánchez e Iglesias, que se volcaron dentro do que poden facer, non? E despois o Avante, o movimento LGBT galego, pois desde ambas as entidades pois apoiaron desde o minuto cero, desde as ferramentas que teñen. Non máis, para min non podo máis que ter palabras de agradecemento polo seu apoio e polo seu agarimo. E pois o afecto que tamén chegaba nas redes sociais, e viso, agradezo a moitas persoas que además estaba convalescente da gripe en algúns momentos, en fin, algunhas persoas que fosen tamén unha voz miña neses momentos, non? De que respondesen. Para min era lindo de poder ver en ocasións a persoas que dixesen pois iso, palabras de apoio, de defensa, de posta en valor. Eu con certeza gardo no meu corazón que unha pasaxe bíblica esta da que gostaba, eu fui a un colexio de monxas que dicía, e a Virxe María guardaba todo iso no seu corazón. Pois eu gardo todas esas no corazón, porque non só hai que ficar co odio, hai que ser conscientes, estar advertidos e advertidas, mas tamén ver iso. Depois esas persoas tamén que teñen ese problema de non poder recoñecer que hai outras persoas que non poderían ter unha vida vivível se non fose a saída trans. Eu convido a que se pregunten por que se senten tan incomodadas. Totalmente. Porque no peor dos casos, se non son capaces de soportar que outra persoa teña outra vida, que viren o pescozo. Sí. E xa está. Porque, ademais, iso xa a nivel de convivencia. Mas a nivel da documentación, que facemos? Como hai documentos medievais en galego-portugués que nos falan de santos que naceron como mulleres e acabaron entrando en conventos masculinos e facendo a súa vida santa, se iso ten algún valor, non? Pois como os milagres, como varóns, e que algúns que se identifican dicindo eu son un home castrado, son un eunuco. É o que din documentos medievais que se copian na Idade Media. Que facemos? Como esas persoas non gostan de que eses documentos existan, que facemos con eles? Queimámolos. Cal é a alternativa que nos dan? Deixamos de investigalos. Porque depois algunhas persoas dan respostas simples de documentos que nin coñecen. Entón, reparemos nisto, que esa actitude que teñen é negativa para outras persoas, é negativa para o coñecemento, e tamén é negativa para as propias vidas destas persoas, que poden facer algo mellor que estar monopolizadas polo odio. Sí, quero moito que nos fales disto agora, non? Desta parte do libro, de como podemos voltar a ese momento histórico para ver como se articulaba aí os discursos de odio, as nosas respostas. Creo que dentro do que estamos a falar, este poder ver que nos acontece a cada quen é moi importante para as propias persoas, pero tamén para as nosas estrategias, porque creo que precisamos puntos de unión, non? Eu lembraba, preparando esta conversa, que cando eu cheguei a Compostela era unha chavala con 18 anos, estaba coa miña moza,
É unha das escenas que na miña biografía lésbica teño super grabada. Estábamos na rúa, na zona nova, estábamos preto, falando, pois acariñándonos, de vez en cando beisábamonos con esa proximidade de alguén pois con quen estás envolta así, non? E de repente un home veu cara a min e colleume do brazo, apretándome moito, facéndome dano, e con moita forza xiroume e púxome diante del. Miroume moi fixamente e logo díxome: é que quería ver se eras un home ou unha muller. E soltoume e marchou. Claro, eu penso, cantas barreiras traspasaches, cantos códigos sociais, non? De achegarte a min, tocarme, falarme sen coñecerme, agarrarme, violentar o meu corpo. Por qué? Porque non esquén de poder voltar á túa casa con esta dúbida. Canto move en ti esta dúbida se non a resolves, que faz todo ese movimento só para ter unha resposta, non? E con toda esa violencia que ele exerceu, cando tivo, é como unha persoa que estivera entre dous camiños, confusa, como cunha cara tensa de confusión, e cando di, é verdade, que era por aí, se relaxa. Porque el cando me dixo, vale, só quería ver se eras un home ou unha muller, díxomo cun sorriso. El estaba como aliviado, non estaba percibindo esa violencia, non? E para min hai moito diso de, canto supón para ti non ter esta resposta ou non saber ben como moverte, non? Con isto. E unha das miñas preguntas tamén para cando teñamos o espazo aquí, non xa fora da grabación e demais, é como podemos facer as pontes entre nós e esas persoas. Porque é verdade que a maior parte das persoas están dispoñibles para facer un achegamento que non sexa violento, pero cando teñen esa ponte, non? Creo que, por exemplo, nas identidades queer, o que acontece cando nos emparellamos demostra moito isto, que é dicir, bueno, pois ti agora te botas un mozo, Carlos, e vas á familia nalgún momento de sangue desa persoa, e a medida que van coñecéndote, vai cambiando, non? Como neses núcleos familiares nos que quizáis alguén pois ten esa extrañeza ou ten os seus discursos ou os seus presuizos ou incluso ten conductas discriminatorias, abertas ou agresivas, no contacto directo, nesa humanización, niso afectivo, niso de, mira como estivo no cumpleaños, no aniversario da miña sobriña, ou como recolle a mesa, ou como se preocupa e me manda unha mensaxe porque vai como configurándose outra cousa. E isto históricamente foi acontecendo, non? E creo que as identidades queer sabémolo ben a importancia que ten eses espazos e que as outras simplemente nos humanicen. Entón, pregúntome a nivel comunitario dos nosos entornos como podemos facer eses enlaces coa xente que está ao redor, cos tipos que se poñen nerviosos e que se teñen como un pouco de cauce, un pouco de guía ou tal. Efectivamente, hai moitas cousas que non van a chegar a facer. Non o digo así como responsabilidade de que teñamos que educalos ou tal, senón dende este lugar de poñámonos fronte á realidade e vexamos que falla algo entre medias. Non van vir as nosas asambleas, seguramente non van ler os nosos libros, non van estar nun curso como este. Entón, cale a ponte para que cheguen a ese lugar máis próximo, non? Pois hai moitas pontes, non, que se poden construir, mas por voltar á primeira pregunta, non, ou do comezo da conversa, que se fai no sistema educativo? Que se fai nas escolas, nos institutos, nas universidades? Porque moitas veces o que se presenta é unha realidade monolítica, mesmo moitos libros de historia, de texto, e a pesar de que se avanzou, tamén hai que recoñecer que se avanzou, mas os homes parece que ás veces só existían homes ao longo da historia. Eu, xa que antes dixeche que teño un gran currículo, por favor, a xente que saiba que por este currículo poden acreditar no que lle vou dicir. As mulleres
existiron desde que existe o ser humano. Non son un fenómeno contemporáneo. Por tanto, poden ter a certeza de que existiron ao longo das diferentes épocas. Non era que un home cortase un dedo, soltaba o dedo e nacía aí outro home. E, por tanto, haberá que contar a historia das mulleres. A dificultade que hai mesmo nisto, cando as mulleres non son unha minoría, non, senón que son un pouquiño máis que a metade da humanidade, contar a historia, que os coñecementos académicos que hai, que cheguen tamén ás escolas. Para mí é fundamental as escolas, os institutos, universidades, mas quero subliñar todo as escolas. E na diversidade afectiva sexual, claro, pois efectivamente o mesmo. Eu neste libro Vidas e Historias LGBT da Idade Media falo, por exemplo, dunha cantiga de amiga amorosa dunha muller para outra muller. Os cancioneiros que nos la transmiten está así, unha muller falando e despois fala con pronomes femininos. Son explícitos. Cando vai chegar ás escolas? Cando vai chegar, por exemplo, xa ao nivel de coñecemento xa de secundaria, bacharelato, universidade, cando nos din que poemas que se din que son homófobos, en realidade non son homófobos, por así un exemplo rápido, porque moitas veces modifícanse textos, iso non só acontece nas cantigas medievais galego-portuguesas, acontece, está así. Esa é unha cousa que explicas moi ben no libro, non? Como se foi alterando todo ese registro e toda esa memoria para que coincidise con ese discurso dominante. Pasou a Safo, nas traducións de Shakespeare, en fin, a Catulo, en fin, un e outro, a Miguel Ángelo, non? Que durante séculos os seus poemas foron modificados os pronomes para que aparecese como que se dirixía a unha muller cando se dirixía a un home, non? Por exemplo, hai unha cantiga na cal modificaron unha parte de forma que parecía que unha muller se queixaba dun mal amante, porque modificaban como se falase unha muller cando falaba un home. Entón era unha crítica contra un malamante. Unha vez que todo o mundo dixo, aí é un home que fala doutro home que é un malamante, entón pasan a dicir sátira contra a homosexualidade. Perdoen, segue sendo unha sátira contra un malamante. Claro. Non hai en ningún momento di outra cousa, ademais que é un pesado, que vai todas as noites, que non sabe facelo, é o que di, con palabras medievais, mas é o que di. Entón iso, ou por exemplo, a primeira tese de doutoramento que chegou á Universidade Galega para falar desta diversidade afectiva foi nos anos 80, a de Francisco Rodríguez, que despois publicou como análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, publicada, ou seja, cualificada cum laude, unha publicación que se esgotou a pesar das dificultades tamén polo compromiso político deste que foi un líder nacionalista, despois deputado no Congreso varios anos, que reeditada como a Rosalía de Castro estranxeira na súa patria, pódese ler, é un libro gordocho, mas pódese ler, e ele explica moi ben a liña da comprensión para a diversidade LGBT na prosa de Rosalía de Castro e os poemas lésbicos que ten. Algúns, por exemplo, como Miña Santa Margarida, que é un poema tan explícito que está nos cantares, que unha vez que a xente o lé e di como pode ser tan explícita e eu non decatarme antes. É unha muller que di que está namorada da santa, non é que oxalá pudese vivir contigo soiña no monte, e di, cando fala da santa, o que lle produce a santa para ela, di, manantial que mel derrama pura fonte de ternura. Ou seja, que nin sutil era. O caso é que como era inimaginável, un poema igual dun home dicindo que estaba namorado dun santo e que todo o que lle producía nunca se publicaría. O que pasa como das mulleres era inimaginável, non? Entón, que todas estas cousas, Eduardo Blanco Amor, Fermín Bousabrei, como a homofobia que padeceu nas rúas de Santiago de Compostela, como perdeu o traballo por homosexualismo, como non podemos interpretar a súa obra sen esa clave, en fin, que todo iso chegue ás aulas, a importancia, non, de, pois na Revolución Rusa, como se debateu, porque non foi unha cousa que decidisen despenalizar a homosexualidade porque lle dese por aí a un deputado amigo de Lenin, debaterono e decidírono, que se fale de todas estas cousas, non, porque para min é moi interesante, ademais, como aspectos que son centrais nos documentos do pasado, sexa para ben ou ás veces para mal, para impulsar o odio, despois, na reconstrución dese pasado, son eliminados, non? Claro, se, por exemplo, para o criminal Bolsonaro
pois era un elemento fundamental a homofobia, promover a homofobia, lanzar discursos homófobos contra a esquerda, contra o Partido dos Traballadores, non o esquezamos, está aí. Ou seja, é un criminal que está en prisión por outros motivos, por golpista, debería estar en prisión por máis motivos, por non socorrer o seu povo durante a pandemia da COVID, negarse a distribuir as vacinas que existían nese momento, mas non esquezamos como para él, por exemplo, era un aspecto central acusar a Lula pois de, en fin, de todas as barbaridades que dicía, que distribuían como era a chupeta gay nas escolas infantís e cousas dese estilo. Era un discurso moi forte de censura de libros, en fin, que penso que todas estas cousas non eliminarmos da historia o que pertence á historia. Iso é super importante. Un beiso, Rosalía de Castro, ala onde esteas. Está aquí. Que está no corazón. Sí, bueno, que ben engataba a xente antes, verdade? Estamos perdendo un pouco desa poesía. Eu digo que hai que recuperar un pouco desa poesía para engatar. E logo, creo que dentro dos recursos que temos, colocarnos fronte á realidade coa crudeza que ten e tomar un lugar de responsabilidade respecto diso que demanda de nós accións concretas, ao mesmo tempo que cultivamos os nosos espazos onde non temos que estar batallando nada, senón simplemente sendo nós desfrutando diso coa nosa creatividade de existir, porque ese balance creo que é o que tamén nos pode ter esa boa vida na vida que temos, non? Que, vale, estamos facendo o que o mundo demanda para que poidamos estar nun mundo mellor e ao mesmo tempo estamos vivindo como xa sabemos que é posible, non? Nos nosos espazos, coas persoas coas que sexa así. E creo que nese balance, nesa danza, esta invisibilidade do lésbico precisamos usala no espazo onde dar a batalla para batallala e ser visibles, tamén usando a estrategia de autodefensa de, bueno, se ás veces non me ves, vou usar isto para colocar o que preciso, non? Se san as miñas cartas coa namorada ou porque o de relatarnos, sabendo que se modifican os nosos relatos, as nosas experiencias, que se borra a nosa historia, que se destrúe, é moi importante. Os diarios, tías, temos que escribir diarios. Iso, ao longo da historia, foi un rexistro importantísimo para a vida das mulleres e para a vida das disidencias. Ter unha voz propia como en espazos como estes ou nas nosas redes sobre as cousas que nos pasan, porque ese rexistro case ninguén o vai facer, se non o facemos nós. Cando estamos a facer iso, estamos preservando a nosa historia, estamos facendo as nosas biografías e as das nosas identidades na historia, non? E o que nós estamos a vivir e a contribuir a este mundo. Entón, creo que iso é moi importante. Nisto que estás a facer de ir cara atrás, con todo que cada vez que falamos do pasado, falamos do futuro. Exacto, con todo que investigaches, escribiches, como tes unha visión aérea moi fascinante, como moi valiosa. Como ves que na Idade Media se foi creando esta arquitectura dos discursos de odio? Cales eran os dispositivos, as maneiras nas que se foi facendo isto? Sí, para min tamén foi fascinante ao longo destes anos, porque eu tiña a mesma idade, a mesma imaxe da Idade Media que temos case todo o mundo, non? De feito, quen pense vida as historias LGBT da Idade Media dirá, aí vai comezar a falar das fogueiras, non? É o que se pode imaginar, é a Idade Media mítica que vemos en Xogo de Tronos, onde mesmo chegan a falar de sodomía, a pesar de que non hai Sodoma, non hai Biblia, non? Por tanto, xa é curioso, non? Esa idea, eu que sei, a de Fuck You de Lily Allen, non? Your point of view is medieval, non? Pois esa idea, pois a Idade Media aí penduráronselle moitas cousas en riba que non se corresponden en realidade co problema da Idade Media. De feito, a maioría dos castigos contra esta diversidade acontecen na idade moderna, que se que a moderna ten cousas boas tamén. Entendedeme ben, mas a maioría das condenas, das queimas, das torturas producíronse despois. Entón, unha chave interesante non é que haxa unha Arcadia, unha antigüidade na que a xente era libre sexualmente, non existía culpa. A cuestión é que a sexualidade era organizada doutra forma.
culpa é algo intrínseco ao ser humano e o ser humano na civilización xestiona a culpa dunha forma ou doutra e crea normas que sucesivamente se incumpren, non? Normas que normalmente son moi puritanas e que ao final se chegan a cumprirse esas normas seguramente non habería seguintes xeracións. A xente tende a incumprir, mas a vivir co soño de que é posible organizarse desa forma. E son normas moi estritas. Algo unha constante desde o neolítico, desde que comezan a ensombrecerse as mulleres, é o de afastar a idea da pasividade. A actividade é boa, ser activo, un home activo é bon, unha muller pasiva é boa, unha muller activa non é boa, e un home pasivo non é bo. Ese é un elemento constante nas sociedades antigas en boa parte da Idade Media. Cando aparece o odio que podemos chamar homófobo, o concepto de sodomía, porque en realidad, ainda que é un termo bíblico, non aparecerá até máis de 1000 anos despois dos eventos que se contan no Novo Testamento, digamos, nos 1000 primeiros anos de historia do cristianismo non existe o pecado de sodomía. Isto xa é algo que nos rompe os esquemas. Eu fui a unha escola de monxas, eu que vin os curas manifestándose cando se aprobou o matrimonio entre homes, o matrimonio entre mulleres, e a pregunta é en que parte da Biblia se di que que parte da prédica de Xesús Cristo se di que un home non poderá deitarse con outro home? Nunca. Nin vivo, nin resucitado. En que momento da prédica de Xesús Cristo di e unha muller non poderá abortar? Nunca. Nin morto, nin vivo. Poden dicir, non, é que hai unha parte no Antigo Testamento onde se di, claro, unha parte do Antigo Testamento, efectivamente, onde se di que unha persoa non pode ir vestida con 2 tecidos diferentes, cual todos os cristianos están a incumprir, porque non van cun só tecido, onde din que está prohibido comer marisco. Creo que isto que dis é importante registralo no sentido de que crease este halo de que de naturalizar e de que hai unha verdade neses discursos de odio porque estiveron ao longo de toda a historia da humanidade, precisamos ver que son introducidos de certas formas en certos momentos históricos e por certas, centros de poderes, ¿no? Para desfacer este relato de que, é a verdade da humanidade e simplemente estamos como a traela, non? Non é así. Sí, hai que desnaturalizalos, efectivamente, non? En xeral, a historia da sexualidade, eu ás veces comparo coa diferencia de que todos e todas necesitamos comer varias veces ao día, mas se collemos unha máquina do tempo e fósemos aí 300, 600 anos ou 1000 anos, 2000 anos, veríamos como a gastronomía muda. Comer comes, mas saber quen soporta as salsas que lle botaban os romanos á comida, non? Ningún omeprazol soportaría esas salsas. Entón, efectivamente, vémolo coa forma de organizar a sexualidade e tamén como os odios mudan. E como, efectivamente, a partir do século XI, e sobre todo con máis forza nos séculos seguintes, a partir especialmente do século XIII, con moita máis forza, pois comeza a configurarse, por exemplo, que un home, mesmo sendo activo, pois tamén vai formar parte dun pecado que pasará a ser un pecado de nova creación, o pecado este pecado de sodomía, e o pecado que ademais vai ser o centro de todos os pecados. Ningún dos pecados que se relatan na Biblia vai ser tan importante como este. Podes dicir o que é matar, podes dicir o que é violar, podes dicir o que é insultar a Deus, que un home se deite con outro home, ou, cando se consegue imaginar, que non sempre se imaginaba, que unha muller se deite con outra muller, iso non se vai poder nomear. É o pecado nefando, aquel que nin tan sequera pode ser dito, aquel que pode provocar males na civilización. Mas, ollo, hai alguén que nos pode salvar. Esta é a chave. Quen nos pode salvar? O rei. Estaba expectante, O rei. porque non me lembraba disto. É o rei, e por tanto o rei ten esa función de salvarnos, de saber. Por iso podemos encontrarnos con algúns reis que tamén tiñan a xenda apretada e dicías, e ves como asinan condenas dun San Cristán que se deitou con non sei quen. E
E dice, de verdade este rei non tiña nada mellor que facer nos começos da idade moderna que asinar unha pena de un sancristán? Pois na conceptualización da época non tiña nada mellor que facer, porque efectivamente se el garantía a condena a esas persoas, estaba a garantir o poder, en fin, a orde no seu reino, e tamén, por tanto, a garantir que el era o mandatario designado. E iso ten a ver, este pecado aparece nun contexto que denominamos da sociedade represora, onde se impulsan moitas fobias, é o tempo do antisemitismo, da islamofobia, do antisiganismo, non? Que tamén o povo cigano, lembremos as persecucións que recibiu, o tempo das cruzadas, non? Das novas cruzadas máis violentas. Non é casualidade que no ano 1215 hai un concilio, o Concilio Lateranense, no cal se impulsa unha nova cruzada moi violenta, non, contra as terras santas, que se impulsa unha cruzada contra os albixenses, contra Occitania, con motivacións políticas evidentes, mas tamén se impulsa un sacramento novo, que pasa a ser obrigatorio, un sacramento que non está nin no Antigo Testamento, nin no Novo Testamento, e, no entanto, pasa a ser considerado fundamental, a confesión. A partir dese ano, todas as persoas maiores de 7 anos teñen obriga de confesarse como mínimo unha vez ao ano. Iso significa un poder, porque ás veces pensamos, non existía internet, non existía televisión. Non, existían unhas ramificacións do poder clarísimas, unha organización do poder clarísima. E significaba que cada sacerdote en cada parroquia ia mirar frente a frente aos ollos a cada freguesa e preguntarlle pola súa vida íntima. Como pecas? E ás veces, claro, van comezar a elaborarse cuestionarios, e ás veces justamente vai nascer o pecado a partir do momento en que o sacerdote di, olla, que isto, se o faz, é pecado, é un pecado moi grave. Non é justamente interrogar sobre o pecado, fai nascer o pecado. Ás veces tamén se cada deronlle ideas, iso, porque algúns interrogantes, por exemplo, hai un que conservamos do bispo de Worms, que di, unha pregunta que había que facer era ás mulleres, e ti deitácheste con unha muller, cun instrumento atado á cintura, de forma que, en realidade, case lle estaba dando... Se cada algunha dixo, pois non, mas agora que o dis... Con este manual agora tan que o dis... Mas claro, é nesa fase. De calquera forma, aínda que as primeiras condenas a morte por o que se chamamos homosexualidade son do século XIII, as primeiras legislacións, de feito, son en Castela, con Fernando III e Afonso o Sabio, foron as primeiras condenas a morte en Europa. Tamén sabemos que demorou en aplicarse de forma generalizada. Houve algún caso, por exemplo, no reinado de Afonso o Sabio, sabemos por as cantigas de Santa María que hai unhas persoas as que mandou queimar, en fin, uns homes que mandou queimar dicindo que eran homes que non amaban muller, mas en realidade era porque el pensaba que estaban organizando un golpe de Estado contra el. Non é? Moitas veces este era moi útil porque era o delito que non necesitabas probar. Ao mesmo tempo, Afonso o Sabio, que a pesar de ser o grande autor dese monumento da cultura europea do século XIII, que son as cantigas de Santa María, que son unha pasada. O malo das cantigas de Santa María pode ser o título, porque a xente ás veces pode pensar que son cantigas devocionais e tal, mas claro, eu animo a xente que se achegue, a que bote un olliño aos debuxiños e aos textos, porque son... É outro tipo de devoción. Claro, exacto, é un mundo apaixonante, mas el, a pesar de que escribía iso en galego, a que el consideraba a obra máis importante, non o que din os libros de texto, que el consideraba a obra máis importante da súa vida cultural eran as cantigas de Santa María, escritas en galego, mas ele era inimigo da nobreza galega, estaba enfrontado, e o principal líder da nobreza galega, un dos motivos polos que o ataca é justamente porque estaba liado co adiantado maior do reino de León e ordena, non, aí que os xograres e os trovadores tensen as súas frechas para lanzar en dardos poéticos moi duros contra estas persoas, dicindo ti o que queres casar cun home, a ti foixecho a cabeza de tanto foder con homes, e todas estas cousas que dicían, mas, no entanto, nunca o queimou. Sería un enfrontamento moi grave. Consideramos máis cantigas criticando a este dirixente do reino galego que cantigas sobre adulterio.
Entendo. Ou seja, que non era unha cousa que lle desen pouca importancia, mas tamén é importante a hora de analizar esas normas, analizar non só as leis, o que diga a letra, senón a súa aplicación. O problema foi que crearon un terreo propicio para a súa aplicación décadas máis tarde dunha forma moi violenta, terrible, non? Como di unha das normas, até deixar todo o seu corpo e memoria en pó. Claro. Bueno, van aparecendo moitos destes elementos comúns, non? De que créase un perigo moi grande e ao mesmo tempo desempodérase moito as persoas e centralízase ese poder de protección ou de resolución pois no poder principal que se quere alimentar, non? De unha forma moi explícita, nese caso era o rei, desenvolvense eses sistemas para garantir que esa orde se pode soster. Dis algo moi concreto que é as mulleres tiñan que ser pasivas e os homes activos, o demais estaba penado. Cal é o interese de manter esa estructura? Sí, en realidade, pois, xa que usa a palabra interese, lembremos esta idea de Freud. As persoas non se moven polos seus intereses, móvense polas súas paixóns. No entanto, o interese que habería político sería a resposta que nos damos, polo menos, non? Que se dan tamén os grandes historiadores e historiadoras que analizaron este aupar da intolerancia dunha forma tan agresiva é a creación, sobre todo, desas monarquías centralizadas, non? Como o útil que lle é ese... vemos, por tanto, que acontece en moitas etapas da historia, non? Ese fomentar o odio ao diferente, lanzar as masas cara ao diferente, de forma de asegurar o poder dunha determinada minoría. Entón, digamos, habería o interese político, mas esas masas, en realidade, non se están movendo polos seus intereses, non? E cando pensemos millares de persoas se embarcan para loitar, para acabar cos musulmáns en Terra Santa, claro, esas persoas estaban indo contra os seus propios pero creo intereses, que mas conseguían moverse as persoas que nesas minorías de poder, pois efectivamente conseguían mover esas paixóns. claro, cando creas minorías, isto explicaba moi ben Pastora, creas unha imposibilidade de que haxa unha comunidade forte, unha pelesa forte comunitaria dende esa unión, que vas creando esas fracturas e esas pelesas internas, colocando o inimigo entre as iguais, destinando esas paixóns que se activan deses réximenes máis dominantes, non? Ou con menos dereitos, eses propios malestares que xeran esas propias centralidades de poderes, vas dirixindos cara as dianas que vas creando entre a propia poboación e vas fracturándoa, e ao mesmo tempo justifícase ese propio sistema de poder para poder protexerte diso, non? Isto que dis de mulleres pasivas, homes activos, non me parece menor no sentido de que un dos eixos máis raíces do sistema de poder no que vivimos é o xénero, o ordenamento de xénero e a distribución de que as mulleres nos encarguemos do reproductivo, non? De que fagamos unha parte gratuita para soster o sistema e ademais pois esteamos en espazos con menos posibilidade tamén de organizarnos, de intervir na vida pública, etc. E os homes entendo que aí estaba tamén moi orientado a forza de traballo, conflictos bélicos, como hai unha orde moi útil para soster esa estructura nese pecado nefando, non? Retirar diría tamén retirar a diversidade, o pracenteiro, esa creatividade do que falamos, esa posibilidade de vincularnos incluso coas diferencias a través do prazer, do amor. Creo que as disidencias sexuais conteñen moito diso e iso é moi incontrolable, é moi desordeador, é moi forte a nivel de poder establecer alianzas, ¿no? Entón, creo que hai algo necesario en
orientar unha parte de violencia cara aí porque hai un poder moi grande niso. Sí, tamén por indicar, no caso de que fose Castela o primeiro reino en condenar a morte por relacións entre homes, máis tarde interpretarían como donde di homes tamén deben entenderse mulleres, mas dio literalmente un intérprete desas normas, e non porque nese en Castela e en outras partes de Europa, e porque despois, por exemplo, máis tarde o acabaría asumindo Portugal antes de que o reino galego, por exemplo. Non é porque houvese no reino galego unha tolerancia maior ou algo polo estilo, ou en Francia, ou o motivo é a repoboación. E como a necesidade da repoboación, pois é de estimular justamente que houvese reproducción e, por tanto, era necesario pois castigar dunha forma severa todo tipo de acto non procreativo, porque tamén é verdade que nun comezo a sodomía referise todo tipo de acto non procreativo, non? E mesmo tamén que fose relacións heterosexuais, mas se non era buscando pois iso, a descendencia, pois xa incumpriría, non? Que isto lembra un pouquiño tamén esta idea da psicanálise, non? De Freud e de Lacan, que xa que non os levo uns minutos sen citalos, non? Mais esta en concreto de Lacan, cando repite que en realidade non hai máis sexualidade que a desviada, non? Porque se a sexualidade só serve para a procreación, en fin, a maioría das relacións heterosexuais non son pensando, amor, imos ter un fillo e xa está, non? Que en realidade a sexualidade sempre é desviada e cada persoa, cada, pois, dunha forma. E dice que a natureza o permite, non? Hai un proceso para facer unha persoa dentro de ti que leva un tempo que, bueno, aí está. Sí, Gústame moito isto, a verdade, é unha gran cita. Toda a sexualidade desviada non nos cabe para título de episodio, pero é unha gran cita. Eu, para ir pechando e ter tempo de falar aquí coas persoas do curso, de todo isto que fomos percorrendo, bueno, unha investigación, o libro é increíble, recomendo vos moitísimo que o leades. Non dá para discurso de odio ese libro, quero decir, está todo tan ben demostrado, explicado, feito. Bueno, para min agradezo moito que fixeras isto, foi moi chulo lelo. De todo este percorrido, que dirías que é útil rescatar do que ao longo da historia fomos facendo para vivir mellor, para protexernos, para poder estar dende o prazer, para desfrutar desta vida que temos? Bueno, sí, que dirías que é importante que traíamos para este momento social que estamos a vivir? É difícil escoller, se cadra unha idea que non sexa concreta, mas sí que me desacouga, que está ligado co que antes comentaba tamén, de coñecermos mellor o pasado diverso do ser humano en todos os sentidos. E a min preocúpame, porque en realidade continuamos a repetir un discurso que uniformizador que ven de antes, mas que no noso contexto foi tamén moito máis repetido, moito máis afianzado desde o franquismo, non? Entón, aínda que veña de antes. Entón, para min é moi importante pois podermos coñecer mellor esa diversidade do noso pasado, podermos coñecer moito mellor as nosas fontes, que nos levaremos auténticas sorpresas. Eu tamén, conforme ia investigando isto, eu non esperaba encontrar que non encontrei eu encontrei nun libro dun investigador estadounidense, John Boswell, que aconsello moitísimo, que compilou casos de unións entre homes ao longo de Europa, catedrático de Historia Medieval da Universidade de Yale. E eu, claro, ao ler ese libro, de repente encontrome un caín do tombo de Selanova. E eu o que fago é, a partir de encontralo, pois ir tentar contextualizalo, pois ver outras investigacións que houve sobre ese documento. Eu non esperaba que Pedro Díaz e Munio Bandilas decidiren unir as súas vidas no actual Reirís, no que hoxe chamamos Reirís de Veiga, Farrogue e Santa María de Ordes, en abril de 1061. Eu non esperaba.
Eu non esperaba encontrarme cun ciclo de cantigas que falan de Sancha Pérez e María Leve, o único caso de dúas lésbicas citadas na literatura medieval europea polo seu nome, sen ser por é unha cantiga de a mí gustabasme tal, estás con outra, é ese liño, esa liña ciclo de cantigas, non é unha cantiga de es lésbica, es sodomita, a ver se te queiman, non di nada diso, non? E cita mesmo a rúa onde viviron, onde pensaron en vivir. Na historia política nosa, pensar que un líder político como Esteban Fernández de Castro, da Casa dos Castro, que estaba confrontada con Castela, que é central na revolta contra Afonso Sabio, pois que efectivamente houvese este discurso, para min podemos coñecer todos estes matices, entroncase un pouco tamén con outras liñas de investigación miña, non? Pois que ao final sinto o que fixen co libro negro da lingua galega, por exemplo, esta tentativa de abrir os armarios dos arquivos e tentar que lles dé o ar e que coñezamos mellor o noso pasado. Porque se a xente coñece mellor o pasado e que ese pasado diverso, vai entender que as cousas non son de agora, vai entender mellor de onde veñen e tamén nos vai proxectar de outra forma para o futuro. Non se trata de idealizalo, senón de coñecer mellor as diferentes matices dese... Entón, pois, por exemplo, aquí estamos gravando en Santiago de Compostela. Santiago de Compostela non son só as pedras religiosas. E mesmo as pedras religiosas dependen en que momento interpretáronse dunha forma ou doutra, non? Antes falábamos da Santa Margarida de Rosalía, pois hai moitos santos e santas tamén que non... entón, a mí sí que é unha das causas centrais. Tomo totalmente, pareceme moi importante. Extendo ademais da nosa historia ao longo do tempo, coñecer máis a historia das persoas coas que nos relacionamos. Porque en ningunha biografía de ningunha persoa hai un purismo a nivel de sexualidade ou de xénero. Nin de nada. Nin de nada, Quen non se exacto. arrepinte de algo que fixese na vida? Non hai un purismo de nada, pero a nivel de isto, sexualidade, xénero, roles, expresión de xénero, non o hai. Non estou dicindo que todo o mundo sexa homosexual, nin vai por aí, vai porque efectivamente o ideal de como temos que relacionarnos e de comportarnos é un ideal, é unha categoría construída, non se corresponde coa realidade humana. Entón, cando conectamos coa realidade humana, non a encontramos así. E para min, unha das cousas moi bonitas que teño vivido é con varias mulleres coas que eu estiven en relación, que en momentos nos que elas non estaban polo que sexa na casa, estábamos na casa da súa familia, eu quedaba soa coa súa nai, que é algo pois moi habitual cando tes unha parella, non? Quedar soa coa túa sogra. Nesas conversas, esas mulleres sempre me contaban algún tipo de relación con outras mulleres que, por suposto, acontecía. Ás veces non sempre deitarse, pero sí unha atracción ou un tipo de intimidade ou de forma de relacionarse que era como unha parella ou un tipo de afecto que non sentían que fose como con outras amizades ou elas mesmas uns desexos e unhas formas de comportarse sen que tivera que ter sido con outras mulleres que non encaixaban no rol de muller tradicional coas que o millor eran lidas tempo despois por ter sido nais ou por ter certa idade. E cos homes igual. Creo que é moi importante que abramos as conversas non como un arma a arroxar, non como un discurso, senón por querer coñecerte, por ver un pouco como fomos chegando ata aquí e que seguro non estamos tan distantes, porque de verdade que imos encontrar iso. Sí. A min o que me dis lembroume moitas cousas, mas un momento simpático da miña vida foi cando decidín sair do armario. Primeiro a miña nai o que fixen foi facerlle unha especie de cineclube. Leváballe os sábados á noite víamos filmes e nas últimas semanas sempre tiñan os mesmos temas, non? En fin, até que saín e cunha amiga díxenlle, mira, teño algo que contarche, todo serio, que eu debeña dicir, son homosexual, debeña dicir. Ela comezou a rir, jajaja, eu, e de que se rí, díxeme, sabes tal, a miña amiga? Non é a miña amiga.
Entón, efectivamente, unha Que persoa... momento bonito para ti, Sí, non? Con sí, esa sí. emoción de contar e encontrar iso Sí. ao lado de ti. Que Alguén lindo. dicía, neses anos, que ás veces a diversidade así é un pouco como cando ves un bichiño nunha pedra, levanta a pedra e ves que está cheo todo de bichiños, que o bichiño non estaba só, non? Que efectivamente é Sí. atender, que efectivamente o que ti dicías, esa diversidade de que existe, que é natural no ser humano que esa diversidade existe. E depois, efectivamente, que ninguén é puramente unha cousa ou outra. E alguén que nos estea a escoitar que diga eu son un home heterosexual, gustanche todas as mulleres? Eu como home gay gustanme todos os homes? Se cada facilitaba a vida, mas é máis complicado, non é? Non, se cada non facilitaba a vida, Sí. mas é máis complicado, non? E isto, aparte, que nos acontece a todo fillo de veciño, a toda filla de veciña, non? Que oxalá me gustase outra persoa, non? Nun momento ou noutro da vida, entón... E con que cousas estás incómodo tamén, non? Exacto. Porque, bueno, afondando aí na cousa dos homes, eu lembro unha conversa fermosa con meu pai que houve un tempo no que eu ia a aulas de baile latino cos meus pais, vale? Isto era moi interesante, toda esa mestura. Eran moitos bichiños e moitas pedras levantadas e todo mesturado ali. Entón, lembro unha conversa con meu pai unha vez que estaba a traerme en coche e tiñamos pois un tempiño longo sós. El dicía, non entendo por que temos que bailar os homes coas mulleres e por que nos temos que levar as mulleres, porque eu levo pouco tempo bailando e todas as mulleres que están aí bailan mellor que a min. Entón, cando veñen bailar comigo, eu non podo bailar con elas e non podemos pasalo ben, non? Teño como esta responsabilidade que ninguén o pasa ben, que eu me agobio e non podo saber máis do que sei porque non levo tanto tempo bailando. Tampouco podo bailar con outros homes cos que logo falo e expresomo dunha forma como tan natural, non? E tan de o que lle estaba a acontecer que creo que aí nesas conversas, nesas proximidades ou neses espazos que se mesturan, temos esas pontes das que falábamos, non? Nese compartir, como cando vas a casa da túa moza ou cando fas cousas en comunidade, niso que nos vai mesturando, que podemos ver a humanidade da outra na cousa tan sincera que lle pasa co que está a sentir, aí estamos preto. E o bichiño non estaba só. Non estaba só. Oh, que lindo. Paréceche ben que pechemos aquí e falemos coas sí, compis? Magnífico. Grazas, Carlos. Es unha maravilla para min. De verdade que es unha persoa que fai máis bonito todo, non? De feito, cando estábamos montando, o Xavi decía, o Carlos ten moita luz polo foco. Eu dicía, o Carlos ten moita luz e iso non se baixa na vida, porque este home vai con iso incorporado. Moitas grazas a Pablo de Agareso por confiar en nós nesta programación tan chula, a todas as que estades facendo este tipo de cousas de anotarvos a estes cursos, sodes as putas amas, todo vai estar mellor. A todas as lesbianas que estades facendo calquera cousa polo mundo, queremos vos moitísimo. Se gostades do podcast deste episodio, destas conversas tamén no que estamos a falar, non? De multiplicar a nosa voz e poñer os nosos relatos, que lle poidades enviar a persoas queridas, que nos poidades contar de volta e alimentemos esa conversa. E nos encontrámonos emprendidísima no seguinte episodio, que será o sábado 21 de marzo aquí en Compostela. Seguimos vivindo esta vida que temos e facendo a bonita. Vida, pois son eu que agradezo e doxe nun ano e no medio moitas veces. Dale. Un beijo.